Señor presidente. Señorías, hoxe formulamos ante o pleno desta Cámara unha iniciativa que entendemos pode ser especialmente beneficiosa en apoio dun sector relevante para Galicia e moi especialmente para centos de comarcas e localidades da nosa costa: Barbanza, Orousa, a Mariña Lucense, no Gran Vigo, en tantas comarcas. Señorías, falamos da conserva, falamos de peixes e mariscos. En concreto, a través da nosa iniciativa parlamentaria, insistimos e instamos á Xunta e ao Goberno galego a desenvolver o Plan Estratéxico da Conserva, unha ferramenta que permitirá consolidar a nosa posición de liderazgo no mercado sin perder a implicación social e a implicación laboral desta actividade en Galicia. Non podemos esquecernos de que o sector da conserva xenera casi o 3% do Produto Interior Bruto na nosa comunidade autónoma e en algunhas comarcas ata o 10%, onde operan en torno a 70 industrias conserveiras que son fonte de riqueza e de emprego para máis de 11.950 persoas. Fai días, por exemplo, visitábamos Ribeira, que ven sendo un referente desde hai máis dun século neste eido produtivo. Galicia lidera en España e en Europa un sector que achega ás nosas mans un produto apreciado pola súa gran calidade e listo para consumir, que deixa atrás de sí unha longa sucesión de procesos que van desde a súa pesca e limpeza, preparación, envasado, etiquetaxe e posta no mercado. O Goberno galego, en colaboración cos distintos axentes do sector, traballou e ven traballando aínda na elaboración, redefinición e diseño dun novo plan estratéxico, para a conserva, que pretende ser unha ferramenta útil que actualice e integre todas as posibles liñas de acción e de futuras axudas para o sector. A Consellería do Mar, consciente da importancia da conserva en Galicia, debe seguir constituindo un apoio e ser unha firme aliada na procura dunha maior eficacia e dunha rentabilidade tanto económica como social nun sector clave na cadena de produción mar-industria. E para poder facelo a través desta iniciativa, o Parlamento galego ten a posibilidade de debater hoxe as liñas mestras do que será o futuro plan estratéxico e de enriquecerse cas achegas que poidan facerse, si así o estiman oportuno, os grupos de oposición a este plan. En opinión desde o Grupo Parlamentario Popular, entre os aspectos que non poden faltar nun diseño estratéxico para a nosa conserva están, entre outros, os seguintes: o impulso de medidas destinadas a incrementar o valor das nosas conservas e tamén a consolidar as estruturas empresariais existentes, conscientes de que teñen sufrido un proceso de reconversión que implicou o peche ou deslocalización de algunhas empresas. A nosa conserva merece que nos esforcemos en poñer en marcha iniciativas para consolidar a posición de liderazgo dos mercados locais e internacionais. Ademais, o plan deberá potenciar a competitividade a través de maior implantación do sector en actividades de investigación, desenvolvemento e innovación, e entre elas con medidas destinadas especialmente a mellorar a relación desta pequena industria co medio ambiente. E para finalizar, e probablemente como unha das columnas máis importantes do futuro plan, temos que esforzarnos por garantir a estabilidade e a calidade do emprego. A Xunta ten na súa man recursos para apoiar estas iniciativas e, moi en particular, o relevante papel da muller neste sector. Elas representan a imensa maioría, máis do 90% das traballadoras da conserva. Temos que promover medidas que afonden aspectos tales como o fomento da contratación indefinida, a determinación de políticas de formación
e de igualdade de oportunidades vinculadas á conciliación da vida laboral e familiar. No Partido Popular creemos que apostar pola conserva galega é, a súa vez, xerar oportunidades. Oportunidades para seguir ofrecendo e achegando a España e ao mundo os nosos produtos gastronómicos máis singulares e de máis calidade. A conserva galega permite a Galicia compartir cos consumidores o mellor que temos, a conserva. Dá imaxe da nosa cultura, da xente do noso mar. Ofrece unha aposta gastronómica única que nos define. En definitiva, a conserva é parte da nosa esencia. Hoxe, señorías, temos unha oportunidade para, desde este Parlamento, impulsar a acción do Goberno no desenvolvemento do Plan Estratégico da Conserva. Temos moitos motivos para deixar a loita partidista a un lado e demostrar que somos capaces de apostar por unanimidade por un dos sectores produtivos máis relevantes da Galicia azul. O Goberno galego, a través das Consellerías de Mar e de Economía, Emprego e Industria, non deixou de apoiar este sector, na medida das súas posibilidades. Hoxe queremos seguir avanzando neste camiño. Na miña terra, a Mariña Lucense, hai unha empresa conserveira, concretamente Conservas Alonso, que anunciou o peche das súas instalacións e centralización da súa actividade noutra comarca galega onde teñen outro centro de traballo. Quero, desde a tribuna do Parlamento, quero, desde a máxima institución que temos na nosa comunidade autónoma, amosar desde aquí o noso incondicional apoio a todos os seus traballadores e traballadoras. A esperanza de que a mediación da Xunta de Galicia e a implicación de toda a sociedade poida ofrecer un futuro esperanzador e distinto a estes profesionais e estas veciñas e veciños da miña comarca. E sin impulsar este tipo de plans estratégicos sirve para que na Mariña e noutros lugares deixen de producirse estas malas novas, seguro que merece moito a pena. Señorías, creo que hoxe temos a oportunidade entre todos de sacar unha iniciativa en beneficio de moitas vilas, pero sobre todo en beneficio dese espreto de 12.000 traballadores e traballadoras que xenera este sector na nosa comunidade autónoma. Espero que vostedes esteñan á altura, espero que teñan a altura de apoiar esta iniciativa, non polo Grupo Parlamentario Popular, senón por esas 12.000 persoas que veñen pedindo este plan estratégico, que vamos a traballar no futuro para seguir liderando este mercado, que vamos a traballar no futuro non só para liderarlo en España, senón para seguir liderando en Europa. Efectivamente, Galicia é unha potencia no sector da conserva e precisamente como é unha potencia no sector da conserva temos que traer este tipo de iniciativas e precisamente temos que traer este tipo de iniciativas para seguir medando e para seguir ocupando ese mercado que sempre tuvemos e que non debemos perder. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro. Grupo Parlamentario Mixto, señora Martínez. Grupo autor da proposición non de lei, señor Balseiro. Gracias, señor presidente. A verdade é que a oposición en tema de pesca neste Parlamento, os que levamos algún tempo aquí, esta foi a mellor oposición que houve. A mellor. A mellor para o Grupo Parlamentario Popular. Por desgracia, foi a peor oposición que houve para os galegos e as galegas e para o sector pesqueiro en xeral. Por desgracia, a peor. Aquí trátase, parece ser que de facer teatro, algúns así consideran o Parlamento, outros non, outros temoslle máis respeto. Efectivamente, algúns dixeron o que fan prácticamente aquí todos os días, teatro. Outros somos máis responsables e traemos propostas. Gástelle, gústelle ou non lle guste, xa están facendo teatro, señor presidente, xa están facendo teatro, que desto estamos ben por esta parte das bancadas. Silencio, por favor.
gústelle ou non lle guste a oposición. Si é certo unha cousa. E tamén lles digo que teñan claro unha cousa. Está no uso da palabra o señor Balseiro, hai que respetalo. Sin o apoio de vostedes, e xa outra cousa non esperábamos de vostedes, o plan vai salir adiante. Pero vai salir adiante porque hai un grupo responsable e hai un goberno que traballa polo interés xeral dos galegos e das galegas, especialmente polo interés xeral, que non é pouco, de 12.000 personas que viven da conserva, que parece que vostedes se olvidaron deso. Si traemos un plan pechado ao Parlamento de Galicia, porque xa traemos un plan pechado e non hai nada que debater. Se traemos un plan aberto para que vostedes poidan facer propostas, entonces nos critican. Cal é o problema? Que vostedes non teñen propostas, ni no pechado, ni no aberto. Así lles vai. Dicía o señor Rodas que falaba dos coches. Mire, poñelo a vostede por aí polos portos. Eu non sei se vostede sabe apartar dos coches. Agora, é poñer ao grupo de vostede diante dos coches, constantemente co que fai vostede por aí nos portos. Dice que é o primeiro viaxe de turné que fai a Ribeira. Mire, fixen eu máis viaxes polas confradías e polo sector pesqueiro no primeiro mes desta legislatura que fixeron vostedes todos no que vai de legislatura. Pero, señor Rodas, pero é que ademais non se preocupen, vostedes non se preocupen, que fun a Ribeira, efectivamente fun a Ribeira a presentar o plan, e agora vou ir a outro sitio, que o sector da conserva tamén ten unha implantación grande, que é concretamente na zona do Salnés, e tamén lles vou a explicar cal é a súa posición. Vostedes o que non teñen é vergonza. Vostedes non teñen vergonza. Silencio, por favor. Vostedes o que menos lles interesa é Galicia, vostedes o que menos lles interesa é o sector pesqueiro, e vostedes o que lles interesa é teatralizar como están facendo vostedes. E dicía o señor representante de Agri, remato, señor presidente, dicía o señor representante de Agri que non dicía nada é o que leva dicindo vostede do sector pesqueiro desde que empezou a legislatura e está acabando. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro.